Veñen entre a bruma os rostros, cánticos adurmiñados no rocho dos tempos, de intermináveis mulleres vellas de preto, coas mans xeadas no desamor dos días, coas mans feridas na dureza dos terróns, coas almas apagadas a rebordar escuro e desespero. Fanse presentes nesta hora espellos vívidos dunha rota longa inacabada de medos, os rostros de sempiternas vellas denegridas, de pernas combadas polo esforzo sobre a costra lenturenta, de voces de sufrimento prendidas á gorxa, de ollos irritados de tanto chorar en silencio por inxustizas continuas e abusos arreo. Suplicio e cansanzo e desprezo foron continuo pago para tanto deitado afán desta xente sobre a terra. Burla, e escarnio e desleixo foron única recompensa para a súa esencial tarefa de procuradoras de alimento, para a súa ansia por facer florecer máis unha vez o mundo nunha colleita de voces e de froitos sin medida da que todos procedemos e na que todos xerminamos. Veñen rostros entre a bruma do tempo, reivindicando a posesión de todo o que lles foi negado, berrando a eterna mensaxe da xustiza nunca cumprida, adonándose con voces secretas das nosas raíces feridas. Ollade eses rostros da nosa linaxe colectiva, maltratada e abusada e negada, sempre paciente, sempre dolorida, que resucitan agora na paisaxe e nos acenos para pausar en folerpas fugaces de pranto nas nosas febras e para lembrarnos que dura demais, moito demais, este inverno de historia contada noutra lingua.